Matilde Felpeto, ademais de profesora, é unha estudiosa da gastronomía, tanto das receitas como da súa historia. E ten xa escritos varios libros e este último que nos presenta da man de Edición Xerais titulase Doces e Lambetadas, Receitas con Historia. E o de Receitas con Historia é porque, ademais da receta, o primeiro que leva é unha pequena introdución pois, da historia, precisamente, de, de, de onde ven esa receita e un libro integrado por 50 receitas non só de, de lambetadas galegas como pode ser os amendoados de Allariz ou a torta daqui de Santiago sino tamén de outros sitios como pode ser o tiramisú, a lemon pie ou calquera outra tartas que te podes imaginar por aí, a cheesecake, por exemplo así que Si queremos practicar doces e lambetadas, aquí temos un novo recetairo da man de Matilde Felpeto.